Empregou unhas lentes e un reloxo intelixente para copiar no exame MIR. Pillárono e puxéronlle un 0, menos mal se pensamos nos pacientes. Aconteceu en Santiago. Neste caso detectárono, pero o avance das novas tecnoloxías fai cada vez máis difícil coller os que fan trampas nos exames. Pomos estes lentes e accedemos a múltiples posibilidades. Ou que faga unha foto que sexa, que grave un vídeo, podo estar escoitando unha chamada, música, calquer tipo de son vía ósea e tú non o estarías escoitando. Diz a IA, entón, claro, a IA hoxe é infinita, vai nos ofrecer todo tipo de respostas. Dun xeito casi imperceptible pos demais. Pueden estar fabricadas de materiales como eritrogel ou eritrogel de silicona. Estas outras proxectan todo tipo de texto na lente sen que ninguén máis o vexa, avances tecnolóxicos que complican o traballo dos que vixían os exames. Si el profesor o la profesora no lo nota, pues copias de tus propias gafas leyendo lo que te comenta la inteligencia artificial al otro lado o el colega, ¿no? Para facerlle fronte, apostan por incrementar os controis e mudar o tipo de exames. Podemos mirar si hay redes disponibles en la sala, preguntas más creativos. Lo último que nos queda también son los exámenes orales. Agora mesmo está encendida, porque te estou grabando. Innovación que pode ter un bo fin. Temos unha clienta, por exemplo, que a parella a acosaba, entón foille moi útil, utilizouna para gravar. Xente invidente tamén lle sirve de moita axuda. Pero que tamén se poden usar para facer trampas ou mesmo cometer delictos.